Xa está, papá, non tardei nada. Pero ainda non veo o dentista. Arre, caracho. Atende, fun ao coche, porque non sabía se lle meter a moneda. É menos mal que fun, porque xa había ali un municipal que andaba multando. Que dis que agora non se pode aparcar na zona azul. Non te lo pierdas. Debe ser zona pa pitufos agora, eu non sei. Cada día inventan unha tontería nova, non sabes? Hola. Hola, Hombre, que tal? Don Eulogio, ¿qué tal? Aló. Que tal, como estás? ¿Qué tal? ¿Cómo está, Aurora? Moi bien. E logo non contaba con ustedes aquí. Que tal? Como van cantos implantes lle puñéramos a Eulogio? Aí, ainda lle puxestes, eh? 4, non, leva 4. Sí. 2 arriba, 2 abaixo. Si ve que caer de espaldas. Non vai a... Don Eulogio. Mira como... Aí está. Todo de arriba a abaixo, Sí, señor. Espectacular. E que pasou? Porque viñaron, non me diga que lle caeu algún. Solo jodería que lle caeran despois de 8.000 euros que nos papou, me cago na cona. Non, tan ben, tan no sitio. No, como vin aquí, dixen eu, que isto non é, a ver, son 8.000 euros. 8.000. Non é caro. Bueno. Pa min, Pa nós sí. Pa nós sí. No, pero... Pa nós... No, digo... Eu creo que compensa. A min. Sí, a ti sí, a nós non. Son 8.000 euros, pero eso é pa vida. Sí. A usted, a Eulogio, que lle quedarán. Ainda lle quedan 10 ou 15 anos, quedanlle. Aí quedarán. Isto vai chegar ao final. Isto pode non enterrar ca tapa da caixa aberta. Vai ter todo perfecto. Sí. É verdad. Hai que lavalos igual que os outros. Cada 15 ou 20 días darlle un lavao. Claro. Eu dije, sí, que é mi madre. Bueno, pero si está todo ben, entonces por que viñeron? Pois Que mira, pasou? explícolle rápido. Mira, Diga. o lunes Sí. fomos ao Este lunes médico. foron ao médico, Fomos sí. ao médico de cabeceira. Pero unha infección ou algo? No. Vale. A veces hai... No, era unha revisión rutinaria. Sí. E resulta que o médico quitoulle a carne de cocho. O médico de cabeceira. Estou a carne de cocho. E... Non entendo. Ao quitarlle a carne de cocho, Sí. díxolle que só podía comer verduras, acelgas, sopas, Xa. purés. Tamén me dá pena que gastar 8.000 euros na boca para non poder roer, se llos pudera quitar. Eu sinto moito, pero ahora quitar non lles podo quitar. Xa, a ver, Tiñan que ir primeiro ao médico e depois vir é aquí. que eu entendo a usted, ten razón, tiñamos que ir primeiro ao médico e despois aquí, pero é que, verdad que dixo o don Antonio o médico? Que Sí, che pero dixo? quitar non se... Que comeras ovos, verdura, así, Sí. Carne nada, quitoulle a carne. e sopa. Sí. Entonces, Pero pa que quero os implantes meu pai agora? É que... Claro. Non lle fan falta, entende? Eu entendo a vostede, pero eu non lles podo quitar. Aparte, teñen 10 días. Por eso, ainda están en garantía. Non, No. darlle así unha agua No, e no, xa está. Non se poden quitar, non se Por pode. qué? Non se pode quitar. Pero porque- os implantes ainda os aproveitas, ponllos a outro vello que viña por aí. Isto está todo feito a medida. Isto está todo feito a medida para seu pai. Isto faense a medida, todo. Bueno, carallo, Cada sabe Dios. peza vai feita a medida. Bueno, Vai feita a medida. sabe Dios de onde viña xa o que ten na boca. No. Non me fío. Non me veo que lle fixen un molde. Faiselle un molde, iso vai toda a medida. As 4 pezas que leva, a mano de obra... Eu non lle podo devolver a mano de obra. No. O traballo que me deu a mí poñer os De implantes. acuerdo, no, a mano de obra non me ten usted que devolver, Claro. pero, hombre, a mano de obra no, ningún material. Claro. O que é a As cerámica. pezas son para ele, só valen para ele. No, eso no, pero
Ten aí a factura? Os tornillos podíamos devolver, non? Non. Non estou dicindo ningunha tontería, porque eu o mes pasado tuve unha boda que se casou unha prima miña. Non se pode devolver os tornillos. Pode. Non se pode poñer unha cousa e devolvela, non se pode. Escoíteme, hombre, que eu comprei tuve unha boda o mes pasado de miña prima. E devolveu os tornillos? Os tornillos non, fun comprar un vestido para ir á boda, puxeno na boda e devolvino. Estáme dicindo usted que non pode devolver os tornillos. Escolle. Hombre, por Dios. O de seu pai son uns implantes de titanio, non son as zapatillas do mercadillo de Padrón. Vale. Non se pode quitar. Mira, a factura. Está aquí. Deixeme, a ver, mire. Mira. Mano de obra. Mano de obra. 1.700. Eu a mano de obra xa a fixe. Bien, eso dou. Claro. Vale. 4 implantes dentales. O implante é a peza é feita para seu pai, non vale para máis nada. Vale, xa está, 3.800. Vale. Para usted tamén. Sí. Tornillos. Son 4 tornillos. 2.800. Os tornillos. Quitaslos e dasmos 2.800. Entende? É que é moito carto, É moito carto, verdad? É moito carto para non poder usalo. Os tornillos non se poden quitar polo seguinte, que isto non sabe moita xente. Son os tornillos que xa ven feito especial para dentistas. Solo giran hacia o lado de apretar, non teñen giro hacia o lado de sacar. Non giran para atrás, solo giran nunha dirección. Papá, vai-te ali ao coche e mete outros 50 céntimos que isto vai para largo. Vai-te ali ao coche. Ángela, séntate aí, aténdote ahora que estou aquí con esta señora que xa estamos acabando, vale? Hola, Ángela, que tal? Non podo quitarlle os tornillos. Eu non podo quitarlle os tornillos. Usted non, pero eu sí. Saco-llo eu. Si me dá usted a ferramenta que usa, xa llo saco eu. Señora, isto non é calzar unha banqueta. Isto hai que ter uns estudios, isto aunque lle di a ferramenta, non, mire. Pero dame a ferramenta. Que non! A recona, que el non, esterco tamén. Vendos en Wallapop, os tornillos, coño. Pero como vai vender os tornillos en Wallapop? Ai, non, vendín un somiar que cheiraba a mexo que apestaba, non vou vender uns implantes, Dios mío, vendo. Mire, se os quere quitar, quite usted, quítanse con a chave inglesa normal. A chave inglesa? Vanessa, aténdote, vou ao momento ao baño, veña ahora, vale? Veña, chao, señor. Buenos días, que tal? Buenos días, ben. Polo dentista e polo enterrador pasamos todos, verdad? É unha cousa. Verdad. E que tes, unha muela picada ou algo? No, veño por un implante. Veño por un implante. Ai, pois prepara a carteira, Canto che dixeron que era por cada tornillo? 1000 euros. 1000 euros? Vendo cho seu por 400 seminuevos.